Eu coñecín a Noitarega pois, porque era un dos grupos que estaba a traballar sobre a música galega dunha maneira innovadora, da música de gaita. Naquel momento había moi poucos grupos que traballaran en ese formato. O tipo de armonías que facía, a selección de pezas que tiña, pois, era unha referencia moi importante para quen estábamos dentro do mundo da gaita. Sempre lembro a Noitarega como, desde logo, un grupo de referencia con un son perfectamente identificable. Es decir, escoitabas a Noitarega e sabían que eras deles, podías pechar os ollos e sabían que sabías que eran perfectamente Noitarega, pero ao mesmo tempo sempre moi moi enraizados nesa fonda tradición, nese sonido ensebre que caracterizou os mellores quintetos de gaitas de todo o século XX, ¿no? Destacaría de que a mí sempre me pareceu pois, que conservan a esencia do que é a auténtica música tradicional e sobre todo das Rías Baixas. É un grupo realmente alegre, un grupo de calidades, sin lugar a dudas, eso demostrado está. Aquí en Noitarega, para min é a nivel didáctico dos grupos máis importantes que temos hoxe en Galicia, ¿no? Facendo unha labora importantísima nos colexios, accións culturais, etc., etc. Que vou dicir? Eu non teño que dicir. Eu teño que dicir o que sinto eu, para mí, non? Para mí son dos mellores gaiteiros que están moi tozando polo mundo adiante. Eu creo que Noitarega é un dos grupos de gaita pois, de referencia importante e que realmente pois, hai moito espírito detrás da súa música. A min gustaba moitísimo os seus gaiteiros, a súa maneira que teñen de interpretar e o que me alucinou dende a primeira vez que os vin foron ese matrimonio perfecto que fan José María e Manolo na percusión, realmente espectacular. Nunca lle fixeron ascos tampouco a integración de novos elementos, non? Como, por exemplo, as gaitas en diferente tonalidade ou a zanfona e con novos arranxos, con novas voces, con novas armonías que, bueno, que os dotaron en algún momento de certa personalidade diferenciada con respecto a outros quintetos. A Noitarega tes que ver o grupo, a actuación que repetirás. Xa en principio o feito de que leven xa 21 anos traballando é boa señal, non? Disfruten da música da Noitarega porque é unha sorte de postal do presente, do pasado e esperemos que do futuro, non? Que viváis moitos anos, hombre, e que sigáis ca mesma, que non hai quen vos venza, nada máis.